Bienvenidos. Gracias por acompañarnos en este salto al futuro. No vamos a hablar de ciencia ficción, sino de ciencia real, en la que seguramente algunos de los que nos siguen, tanto aquí como a través de la web, ya saben mucho, pero para la mayoría de los humanos, entre los que me tengo que incluir, la verdad es que es un campo absolutamente ignoto. Es casi como cuando leíamos a Julio Verne e íbamos de sorpresa y de descubrimiento en descubrimiento sobre algo que iba a venir y no éramos capaces de entender cómo su imaginación podía haber sido tan fructífera. Porque cuando vamos a hablar de este tema, del mundo cuántico, vamos a encontrar que lo que conocemos de siempre no funciona así. Y es nuestra primera sorpresa. Si yo cojo esta llave y la suelto, todos sabemos lo que va a pasar. Se va a caer. La fuerza de la gravedad la va a atraer. Y estamos, por tanto, acostumbrados a un mundo macro, a un mundo donde todo sucede así, con unas reglas pues que no fallan nunca. Pero resulta que cuando nos vamos al mundo nano, a las partículas, una partícula, bueno, es así como 1.000 millones de veces más pequeño que un grano de arena. Cuando vamos ahí, resulta que estas leyes que conocemos cambian totalmente, no son las mismas. Y nos encontramos en una situación absolutamente nueva, en la que hay mucho que experimentar, pero que tiene aplicaciones reales para la vida nuestra, para el progreso de la sociedad. Para poner un ejemplo, imaginemos que estoy metido en un laberinto tan grande, por ejemplo, como Galicia. Si me pongo a buscar la salida, pues cuántas veces me equivocaré, tendré que regresar, me encontraré con una no salida, tendré que dar muchísimas vueltas hasta conseguir, de alguna manera, ese punto de salida. Bueno, eso es lo que haría un ordenador normal, el que nosotros llevamos en nuestra mochila o tenemos en nuestro escritorio. Pero con un ordenador cuántico, en el momento en que quisiésemos buscar la salida, nos diría cuál es. Esa es la gran diferencia. Pasaríamos, pues de necesitar 15 años para llegar a un desarrollo, para llegar a una conclusión, a necesitar 5 minutos. Esa es la gran diferencia que nos viene encima. Pero claro, no podemos llevar el ordenador en la mochila o sobre la mesa, porque para que esto funcione se necesita que los procesadores, los microprocesadores, estén a la temperatura muy próxima al cero absoluto, que son 273,15 grados bajo cero. A muy poca distancia de eso, ahí en ese momento, cuando se llega a esa temperatura tan fría, deja de haber movimiento en las moléculas, pero un poquito más por encima, muy poco más por encima, sí lo hay, y su comportamiento es totalmente distinto al que conocemos en la vida real, en que se cae la llave si la suelto, ¿no? Y bueno, pues este es el mundo en el que vamos a querer introducirnos hoy un poco. Conocemos de nuestros pocos conocimientos sobre informática que todo lo que sucede en el ordenador se debe a el 1 y el 0, al encendido apagado, al sí y al no. Pero ahora viene el desarrollo cuántico y resulta que se parece mucho más a los gallegos, porque tiene el sí, el no y el depende. Es decir, puede estar en una posición, en otra, o en las dos a la vez, que nos parece muy difícil de entender, ¿no? Bueno, pues ya digo que algo tendrá que ver con Galicia. Así que para aprender un poquito de esto y saber, bueno, realmente cómo funciona y dónde está, yo creo que ya lo intuyen todos, está en Galicia, está en Galicia. Y hoy tenemos con nosotros al director del Territorio Norte de Telefónica, a Manuel Ángel Alonso,
y tenemos al consejero de Educación, Ciencia, Universidades y Formación Profesional, Román Rodríguez, que nos van a ayudar un poco más a entender este mundo que en principio parece absurdo, pero como ya se decía, desde que Julio Verne inventó la capacidad de prevenir, de pensar en lo que va a venir en el futuro, seguro que nos van a llevar, como dije al principio, en ese salto al futuro y además quizá seamos capaces de entender un poco de lo que pasa. Así que muchas gracias, consejero, muchas gracias, Manuel Ángel, por estar aquí con nosotros y por tratar de explicarnos un poco qué es esto de la energía, de la computación cuántica. Yo la primera pregunta que me gustaría hacerle a Telefónica es cuál es su empeño en esta tecnología que es un poco todavía ignota, ¿no? Bueno, pues lo primero, muchísimas gracias por invitarnos, gracias a todos los que nos están viendo. ¿Por qué Telefónica está en las tecnologías cuánticas? Por dos razones fundamentales, ¿no? La primera es que creemos que es una tecnología de futuro y la segunda porque Europa considera el ámbito de las tecnologías cuánticas como un ámbito estratégico para seguir avanzando en algo tan importante como la soberanía tecnológica europea. Europa se ha despertado y se ha dado cuenta de que no solo tiene que consumir tecnología, sino que tiene que tener la capacidad de crear tecnología para tener cierta independencia en ámbitos tecnológicos que son críticos hoy y lo seguirán siendo en el futuro. Por eso nosotros, en el ámbito de las tecnologías cuánticas, estamos apostando de manera decidida. No estamos apostando solo en la computación, esos ordenadores que nos prometen resultados que hoy son imposibles, sino que estamos trabajando también en la criptografía y en las comunicaciones cuánticas, donde hay un recorrido de futuro terrible y que nos van a permitir unas comunicaciones muchísimo más seguras que las que hoy tenemos. Y estamos trabajando también en un ámbito espectacular como es la sensórica cuántica, ¿no? En la computación cuántica, Europa tiene capacidades y el CESGA es uno de los grandes centros en Europa desde el punto de vista de la computación cuántica, pero Europa tiene capacidades en las comunicaciones cuánticas con tecnología propia y también tiene capacidades en la sensórica con tecnología propia. Y por eso, bueno, pues hemos decidido apostar y seguiremos apostando. Bueno, pero a ver si consigue quitarnos un miedo. Si antes dije que para salir del laberinto instantáneamente nos iba a sacar, pues lo mismo puedo pensar de nuestras contraseñas, de nuestras tarjetas de crédito, etcétera. Una máquina cuántica nos puede averiguar todo enseguida. ¿Trabaja Telefónica en la criptografía nueva, en la cuántica? Sí, es decir, en Telefónica estamos trabajando en criptografía cuántica y a mí me gustaría dejar claro que en Europa, en España y en Galicia hay grandísimos expertos en nuestros centros de investigación, en nuestras universidades, en el ámbito de la criptografía cuántica. Hay gente que es referencia a nivel mundial en estos ámbitos y que son ámbitos de futuro, porque van a permitir proteger la información que tenemos, van a permitir cifrar la información de una forma que estos ordenadores no van a poder descifrarla. Hoy ya lo podemos hacer, ya podemos trabajar en eso y las grandes organizaciones están empezando a proteger su información para que cuando lleguen de manera masiva estos ordenadores cuánticos, nadie pueda descifrar su información. No sé cuánta gente lo sabe, pero una de las estrategias en el ámbito de los ciberdelitos que más crecimiento está teniendo es robar información para guardarla. Hoy no la puedo utilizar porque está cifrada, pero cuando haya ordenadores que me permitan descifrarla, podré usarla. Para evitar eso, hoy ya tenemos mecanismos que permiten cifrar la información de una manera que los ordenadores cuánticos del futuro, cuando estén disponibles para todo el mundo, no la podrán romper. Y es algo
en lo que nosotros ya estamos trabajando. Y en las comunicaciones cuánticas nos permiten garantizar que si alguien en algún momento intenta robar la información que circula por esa fibra, lo vamos a saber. Y eso nos va a permitir parar la comunicación o identificar a quien la está interceptando, ¿no? Eso es un mecanismo adicional que nos permite la tecnología de comunicaciones cuánticas y en el que nosotros estamos trabajando intensamente. Conselleiro, cuando yo en la redacción me encontraba un título que decía Galicia se pone a la cabeza de Europa, siempre lo tachaba y decía, mira, Galicia solo está a la cabeza de Europa en falta de nacimientos, en mejillones, en marisco, en buenos vinos, en pimientos de padrón. Pero en lo demás no estamos a la cabeza de Europa, hay mucha gente investigando. Sin embargo, a lo mejor tengo que rectificar y en este caso decir que sí que estamos a la cabeza de Europa. Bueno, e en buena cerveza. E en buena cerveza. Que se fabrica aquí ao lado. Bueno, eu creo que o estamos vendo. Creo que Galicia é unha caixa de sorpresas en moitos aspectos e é certo que hai certas cuestións que para o gran público en xeral non son moi coñecidas, pero que si, se rascamos un pouco, vemos que existe pois unha profunda forza de certos ámbitos que teñen que ver moito co que estamos falando aquí. O CESGA. O CESGA pois, é un centro de supercomputación que naceu no ano 93. Xa choveu, moitos dos alumnos aínda non habían nacido, seguramente. Eu lembro cando se montou o CESGA. Estaba facendo doutoramento naquele momento. Había sido unha aposta personal e política moi potente naquele momento de Fraga, do presidente Fraga, con moito rexeitamento. Non? A veces, cando se lanza unha idea de futuro, a veces no presente non somos capaces de entendela, non? E xenera certo ruido ou certa discrepancia, non? Pero obviamente agora podemos ver con claridade como foi unha aposta a futuro moi importante, non? Naquele momento, a través do CESGA e a través dos centros de investigación, tantos universitarios como no ámbito dos centros tecnolóxicos, se desenvolveu un ecosistema que nos posibilita poder decir, sin poñerse colorado, de que estamos na vanguarda en aspectos das tecnoloxías cuánticas, tamén das comunicacións cuánticas. E agradezco as palabras que acabo de escoitar, porque fai moi pouco tempo presentamos a liña cuántica terrestre máis larga de Europa, que non está no centro de Alemania, ou non está mellor no entorno de París, ou no Valle de Piamonte, está en Galicia. Está comunicando o CESGA precisamente con Atlantic, que é un centro de investigación da Universidade de Vigo, onde un dos grandes referentes que el citou, o profesor Curtin, é un dos grandes expertos a nivel mundial. Pois, efectivamente, esa liña de comunicación de 150 km é a máis longa de Europa e queremos prolongada ao norte de Portugal. É, según nos din, a máis segura do mundo desde a perspectiva da ciberseguridade. É imposible que as tecnoloxías actuales poder descifrar ou poder piratear calquera información que fruya por esa liña de comunicación cuántica. Unhas comunicacións financeiras, por exemplo, sin ir máis longe. Non? Iso que nos dá? O que nos dá é unha apertura cara ao futuro e tamén nos dá dúas posibilidades. Unha, históricamente, no 93 ata ahora, de ter un ecosistema no ámbito da investigación e no ámbito da innovación que está moi centrado nunha das infraestructuras clave, que é a computación. Se non temos unha boa computación, é prácticamente imposible poder ser competitivos a nivel de investigación ou poder desarrollar proxectos que se fundamenten no coñecemento simplemente polos tempos de cálculo. E tamén nos dá, creo que é moi importante, un motivo de orgullo como país, no sentido de que os galegos podemos estar orgullosos de que fomos capaces de ir construindo, aínda nos faltan moitas cousas, pero de ir construindo un entorno no ámbito tecnolóxico, no ámbito da computación, da supercomputación, no ámbito da cuántica, que nos posiciona a escala global e a escala mundial. E digamos, en España, en xeral, e en Galicia en particular, históricamente sempre perdemos moitos trenes.
e sempre fomos ao rebufo en moitísimos dos aspectos que xeraron innovación, que xeraron, digamos, desenvolvemento, que xeraron, digamos, economía de futuro e mundo de futuro. E en este momento, na miña opinión, e creo que na opinión de moitas persoas que son moito máis coñecedoras destas cuestións que a min, nos din que estamos como se estuéramos na estación e vai pasar un tren. E aí temos que subirnos ese tren. Se non subimos, podemos perder ese tren que é o tren do futuro, porque estamos nun momento moi incipiente, pero onde xa temos aplicacións prácticas na sociedade civil, no mundo empresarial, por suposto, no mundo da investigación ou de servicios públicos, como pode ser a sanidade, onde a tecnoloxía cuántica, as comunicacións cuánticas, todo o que ten que ver con unha forma diferente de facer todo o que ten que ver cas comunicacións e todo o que ten que ver cos sistemas de cálculo, pois están avanzando. E se non somos capaces de subirnos ese tren, pois perderemos outras veces máis ou perderemos parte do noso futuro. E por eso creo que estamos moi ben posicionados, nos faltan cosas por facer, temos bons equipamentos, boas infraestructuras, temos personas de altísima cualificación. Nos falta, quizás, e temos que tirar en ese sentido, nos falta que o financiamento privado para poder desenvolver moitos proxectos que poidan posicionarse no mercado, xenerar negocio e servir para que os nosos xóvenes que salen das universidades poidan empregarse pois, en esta economía, que é a economía do futuro, a economía xa non do futuro, é a economía do presente, pero creo que hai un marco xeral no cual estamos ben posicionados e creo que temos pois, unha posición que nos fai, por lo menos, estar nos postos de vanguarda en moitos ámbitos e vai depender de nós que nos subamos ese tren e collamos un camiño que, sen dúbida, é o camiño do futuro. Así que vimos poder titular que estamos a fronte de Europa neste campo. Pero podría contarnos un Estamos poquinho... con millores. Estamos con millores, moi ben. Podría contarnos un pouco que é o CESGA, como funciona, cantos investigadores ten, se o ordenador xa funciona ou non, porque hai un superordenador, o Finisterra, non? Sí, a ver, pero isto é un paso máis algo. Sí, a ver, o CESGA naceu no 93, xa fai casi 30 anos, non? Dende aquela foi medrando e tanto o número de usuarios como o número de proxectos e personas que venceñan a súa profesión ao mesmo, non? E o seu impacto na sociedade e na economía. 4 ou 5 datos sin ánimo de ser aburridos, non? Pero o CESGA ten aproximadamente de orzamento 10 millóns. O 80% dese orzamento se autoxenera cos servicios que presta, tanto por captación de proxectos como por servicios que presta a administracións públicas ou tamén a empresas, a moitas empresas, non? Ten en torno a 1.800 usuarios, é dicir, hai sobre 1.500 usuarios que utilizan o CESGA para cálculos. Ten neste momento un supercomputador, o Finisterrae, e un computador cuántico, que eu sempre digo que é unha especie de bidón cuántico, porque é a forma dos antigos bidóns, non? Onde temos esa temperatura tendente a cero e que xa se fan moitos proxectos en él. Non? Estamos neste momento ampliando o CESGA. Estamos cunha ampliación que vai supor dar un salto, creo que cuantitativo e cualitativo. Non? Vamos a ampliar a capacidade de computación e vamos a ter 2 dispositivos cuánticos. Eso nos posiciona en España, xunto co BSC de Barcelona, que é nacional, pero non que é autonómico, na vanguarda de Europa. Ahora mesmo, o computador cuántico con maior capacidade do sur de Europa é o que temos no CESGA. E isto o que nos genera pois, é unha gran capacidade de acoller proxectos de investigación ou proxectos empresariais que senón sería moi difícil. Non? Que máis datos podría dar do CESGA? Aproximadamente hai casi 400 persoas, entre persoal directo e persoal que traballa nos proxectos, que están vencellados á actividade do CESGA, directos. Iso que quere dicir? Iso quere dicir que hai moitos xóvenes do ámbito da física, matemática, tamén de diferentes enxeñerías que están traballando, despois de titularse nas universidades galegas, en postos de traballo de altísima cualificación para dar servicio pois, a moitísimos aspectos, desde o que pode ser Meteo Galicia, o que pode ser proxectos sanitarios de altísimo nivel, proxectos empresariais, eu podo dicir aquí porque é público, non? Por exemplo, a Estrella Galicia fixe un proxecto, usou o CESGA para diseñar un novo produto de cerveza cas moléculas, bueno,
Non o podo explicar técnicamente, Sí, pero é sí. dicir que hai moitas empresas, Pescanova, moitas máis, que o utilizan. É unha infraestructura e un equipamento, creo que de primerísimo nivel, que está medrando, que vai a coller tamén a fábrica de IA. A fábrica de IA é un proxecto europeo que nos acaban de conceder en Europa, que son 82 millóns de euros. Tremendamente competitivo, que o concede a Unión Europea. Só aí en 19 en toda Europa, e nós temos unha. E temos a máis especializada do conxunto de Europa, porque normalmente as fábricas de IA son xeralistas, atenden a calquer sector. A nosa está especializada en salud, para aplicar a IA coa computación cuántica ao mundo da salud. Ao mundo da salud, tanto das persoas como no mundo da salud animal e todo o que ten que ver co amplo mundo da salud, incluso o medio ambiente. Non? Eso nos dá un gran investimento entre a ampliación do CESGA e a fábrica de IA. Estamos mobilizando en torno a 140 millóns, 130 algo millóns, que é un grandísimo investimento, pero é un investimento que hai que pensar para o futuro. E é un investimento que foi captado de fondos europeos fundamentalmente. Fundamentalmente non, foi captado prácticamente de fondos europeos. Eso quer dicir que por parte de Europa hai unha aposta, porque se non o facemos nos quedamos atrás, é lógico, é obvio, pero para poder captar esos fondos tens que ter un proxecto que sexa un proxecto competitivo e un proxecto de futuro. E aí estamos traballando, creo que cunha liña estratégica moi clara. É dicir, non podemos quedarnos atrás, temos que utilizar o noso talento, temos que ter infraestructura e equipamento que o poidan mobilizar e temos que ter tamén, como dixen antes, capital privado que vexa en este ámbito pois un nicho de mercado e un nicho de negocio para poder competir no futuro. E parte da Galicia do futuro vai ter que basearse na economía do coñecemento. Non podemos estar nunha economía de sectores maduros. Temos que ver onde están pois, as empresas líderes, as empresas máis innovadoras, máis competitivas, que xereran máis emprego, máis dinamismo, e fixarnos no que están facendo e nós, vendo o noso entorno, pois intentar desenvolver pois estes proxectos. E o CESGA, sen dúbida, pois está sendo, vai ser, pois unha das, eu diría, non a única, ni moito menos, pero unha das claves, en certa medida, pois da Galicia do futuro. Señor Alonso, entendemos todo isto que nos contou o conselleiro, pero nos preguntamos que saca Telefónica disto máis que gastar cartos, porque ten que investir, non? Chegarán os do CESGA e dirán, necesito un qubit máis ou 2 qubits máis, que son investimentos moi grandes. Seguramente non hai aínda ningún retorno, ou sí, ou como prevén? Bueno, retorno económico, comercial, de rentabilidade, é certo que non o hai, non? Hai un retorno de coñecemento e de permitir estar na vanguardia dese coñecemento, non? É o rol que queremos xogar nestes momentos, non? En Galicia, en España e en Europa. Non hai tantas grandes empresas europeas que estén no momento de acumular tanto coñecemento en todas as áreas das tecnoloxías cuánticas. Non? E nós estamos apostando porque ese vai ser un ámbito de coñecemento que vai revertir negocio no futuro, pero ademais estamos nun posicionamento de responsabilidade tamén nese apoio e aposta pola soberanía que decía antes. Non? Estamos tratando de impulsar ali donde atopamos ecosistemas que están impulsando estas áreas de coñecemento, como está pasando en Galicia, e por eso nos aquí estamos poñendo recursos que saben desta tecnoloxía e apostando por participar en proxectos pois como o do computador cuántico do CESGA e outros proxectos nos que queremos colaborar para tratar de impulsar o coñecemento nestas tecnoloxías no tecido productivo, non? Que creo que é a barrera que temos que superar. Non? É imprescindible, como decía o conselleiro, ter as infraestructuras. Sen infraestructuras como as que Galicia ten o privilexio de poder disfrutar tanto no ámbito cuántico como no ámbito da supercomputación e na IA, é imposible traballar no mundo académico
da investigación no mundo científico, pero tamén é imposible permitir que aparezcan empresas que aproveiten esa tecnoloxía para entrar na economía digital do futuro, porque van ser necesarias novas empresas que traballen no mundo da intelixencia artificial ou que traballen no mundo da computación cuántica. Hai 30 anos, probablemente, o sector TIC galego ou non existía ou era pírrico. Hoxe é un sector recoñecible, con moito empleo e cunha aportación importante e con empresas relevantes. E nós creemos firmemente que hai que apostar por crear ese tecido productivo nos territorios nos que se están establecendo infraestructuras que van permitir a aparición de esas iniciativas, non? E aí nos queremos apostar como unha parte de responsabilidade e porque creemos que ese tecido vai impulsar o consumo desas tecnoloxías a futuro e eso revirtirá probablemente ingresos e rentabilidade cando o mercado o permita. E como foi a decisión de apostar por Galicia? Porque habería Barcelona, hai Madrid, hai grandes cidades, grandes polos de desenvolvemento que poderían tamén estar competindo con Galicia, non? Bueno, a decisión non foi nosa, non? A decisión foi de Galicia. Foi Galicia quen decidiu apostar por tecnoloxías que Europa está decidindo como estratégicas. Entón, foi Galicia quen decidiu invertir cartos dos galegos para poder dotar os científicos e o emprendemento galego dunhas infraestructuras que noutros sitios non se teñen, porque en España hai pouquísimos computadores cuánticos, por decir un número. Dous, non? O sea, entón, ser conscientes de que aquí temos ten que ser unha mostra de orgullo de que se está apostando por construir un futuro diferente e temos esas infraestructuras a disposición de quen as quera utilizar para construir iniciativas, ¿no?, nese futuro. E logo está o ámbito da IA Factory, ¿no? É dicir, non sei cantas veces haberá que recoñecer o mérito de competir no escenario europeo contra moitísima xente que presentou proxectos para capturar IAs Factories e ter a intelixencia estratégica de decir a nosa vai ser diferente. E nós vamos solicitar unha IA Factory diferente a todos os demais. Hai que ter valor, hai que ser visionario nese sentido e ter a capacidade de apostar e hai que recoñecer que foi un acerto. E hoxe podemos decir que dentro de un ano, 2 anos, teremos unha infraestructura en Galicia que forma parte dunha rede europea estratégica para construir o futuro da soberanía digital de Europa no ámbito da intelixencia artificial. A intelixencia artificial vai cambiar como traballamos e como obtemos moitísimos servicios. Ter esa infraestructura en Galicia é fundamental. Tan fundamental como que, se non a tivésemos, teríamos que ir a buscala fora e a tratar de comprar esa capacidade de cómputo nas rexións que a tiveran. Nos imos ter a fortuna de tela aquí. E iso vai permitir que o tecido productivo lle saque partido e busque ventaxa competitiva e vai permitir que aqueles que teñan unha idea para desarrollar unha iniciativa empresarial no ámbito da intelixencia artificial o poidan facer, poidan medrar e poidan crecer como empresa. Ter aquí esa capacidade, pois seguramente tirará de emprego de investigadores, de inxeñeiros, etcétera, e tamén das propias necesidades de moitas empresas que non teñen que estar aquí radicadas, pero sí que poden encargar proxectos. É así? Bueno, é un pouco a idea. É dicir, como dicía antes, o futuro o podemos ver como unha economía
como unha sociedade, como unha Galicia baseada en sectores, entre comillas, maduros, ou a podemos ver, e o que queremos, unha Galicia onde os tractores da súa economía pois estén baseados no coñecemento, na innovación e no desenvolvemento de proxectos que nos poidan permitir ser competitivos e xenerar pois unha estructura laboral de alta cualificación e empleos de alta cualificación e, por conseguinte, ter un maior desenvolvemento económico. Cando pensamos en especializar o noso proxecto no ámbito da saúde, tampouco foi unha casualidade. Detrás había moito traballo, moito talento e hai a existencia de un ecosistema tanto investigador como de prestación de servicio público altamente competitivo. Eso posibilitou que o diseño da mesma tuvese a forza suficiente para convencer a quen tomou a última decisión de concedernos a fábrica de IA pois para salir adiante. E foi moi difícil porque en España xa existía unha fábrica de IA. Existe en Barcelona, é de ámbito nacional, é a do Estado, só que está en Barcelona. Non? E esta era a primeira que se presentaba por un goberno, se quede, regional. Non? Cando hai algúns países en Europa que non teñen ninguna fábrica de IA e estaban competindo connosco. A persona que toma a decisión, a veces, di, oye, aquí ya tienen dos, vamos ya a outro país. Non? Pero, bueno, fomos capaces de facelo precisamente en base á existencia de investigadores de centros de investigación moi sólidos, con unha capacidade tractora no ámbito de investigación altísima. Estou pensando pois, na rede CIGUS, en centros como CICUS, o CIMUS, o propio CICA, aquí na Universidade da Coruña, outros máis, non? Centros onde están traballando con proxectos moi competitivos. Eu sempre digo que sería sorprendente saber e coñecer a cantidade de investigadores RC, é dicir, que teñen proxectos de investigación financiados pola Unión Europea en Galicia e en concreto no ámbito da saúde no ecosistema que existe fundamentalmente en Santiago de Compostela, pero tamén no resto das universidades, comparativamente con outras comunidades autónomas. Eu sempre digo que hai algún centro de investigación que ten máis RCs que algunha comunidade autónoma de España. Sí. E esos son centos de miles, millóns de euros que se captan e que xeneran pois, un emprego de altísima calidade. A partir de aí, o que temos que facer, como xa digo, é intentar, e temos que traballar aí, en dar ese salto ao mundo empresarial, ao mercado, e crear aplicacións que xeneren unha maior competitividade nas empresas e tamén no ámbito da saúde, especificamente no ámbito da saúde, tamén posibiliten ter un mellor servicio público para dar unha resposta máis concreta e mellor ás demandas que existen. Por exemplo, un proxecto no cual estamos os galegos moi orgullosos, que é o proxecto El Genoma Gallego, do profesor Carracedo. Ese proxecto, todos os cálculos, que son moitos e moi complexos, se fan no CESGA. Se non existira, non se poderían facer. Ou se farían noutro sitio ou non. Claro. Quen di eso, todo o que pensamos de potenciar que ten a fabricaría, pois vai en esa línea. Por exemplo, para diseñar un novo fármaco, que temos que facer? Temos que facer unha proba de concepto. Temos que facer un seguimento se ese fármaco, se a molécula que inyectamos no paciente actúa directamente contra a célula maligna dun tumor ou do que sexa. Eso o podemos facer, digamos, na experimentación normal, anos e anos de proba, que hai que financiar, ou podemos facer con simulacións cuánticas. Meses. O profesor César de la Fuente, no fondo, tamén o que nos plantexa. Nos di, oiga, vamos a intentar coñecer, identificar certas células no ámbito do ADN e poder conducir esas células para poder combatir pois, as células malignas. E lo di. Antes podían ser anos, ahora poden ser meses. E iso é un avance notabilísimo, tanto para un posible inversor de unha farma ou de calquer tipo de iniciativa empresarial, como para o cidadano ou para o servicio público sanitario que se vai ver moi beneficiario destes avances. E todo isto, que é sectorial, un ámbito sectorial concreto, se pode extrapolar a outros ámbitos sectoriales, pero detrás hai algo transversal que é a capacidade
que neste caso teñen a inteligencia artificial, teñen os centros de supercomputación, ten a inteligencia artificial e ten, por suposto, a tecnoloxía cuántica, o amplo espectro da tecnoloxía cuántica para dar unha resposta moito máis áxil, moito máis fiable e moito máis rápida as investigacións, ao coñecemento, para que despois podamos trasladar ese coñecemento pois ao mercado e á sociedade civil. Pois efectivamente un dos grandes campos de desenvolvemento gracias á tecnoloxía cuántica o da saúde e o da farmacia, non? Pois o que contaba o conselleiro, podese simular como se comporta unha molécula e, por tanto, pois como facer que os medicamentos se desenvolvan mesmo a nivel individual, non? A esta persoa vaille ben co seu ADN, vaille ben... A medicina personalizada, que se personalizada. Así que é un avance enorme, pero ademais non é o único que nos permite esa gran capacidade de computación que pasa pois, a facer en 5 minutos o que levaba 10 ou 15 anos. Hai moitos outros campos, non? Seguramente que os dous nos poderán indicar algúns. Pensamos, por exemplo, no sector da automoción e mesmo no sector aeronáutico que funciona en Galicia, en Rozas, non? Aí tamén haberá, bueno, moito que avanzar nas baterías dos coches que sabemos as dificultades que aínda están xerando. Non sei se hai xa estudios no CESGA ou están en marcha ou Telefónica ten previsto algo sobre o tema. Bueno, os ámbitos de aplicación da computación cuántica son moitísimos, non? A computación cuántica, tío contabas moi ben ao principio, non? Parece maxia, pero o que cambia é radicalmente o paradigma da física na que se basan os principios do funcionamento, non? De tal forma que, por exemplo, dice que cando teñamos computadores cuánticos con 300 qubits sin errores, vale? Hoxe os qubits hai que traballar con eles porque xeran errores, vale? Cando seamos capaces de ter 300 qubits sen errores, seremos capaces de simular tantos estados como moléculas hai no universo coñecido, non? É unha auténtica barbaridade, vale? E iso permite unha capacidade de cómputo absolutamente descomunal, vale? E canto máis complexos sexan os problemas, máis aplicación vai ter. Están traballando moito neste ámbito as grandes entidades financieras para, bueno, pues, procesos de cálculo e para protexer a súa información de cara ao futuro. Estáse traballando moito, e tío comentabas, no ámbito científico, na farmacéutica, na química, porque a interacción entre as moléculas é moi complexa de simular e a computación cuántica ofrece a capacidade de computar en paralelo moitísimos estados á vez e determinar de maneira inmediata cal é o resultado correcto, non? Ten moita aplicación tamén no mundo da logística, vale? A min gustoume moito o símil do laberinto de Galicia, non? E a verdade, é unha forma moi visual de entender como funciona a computación cuántica, non? Cando ti estabas expresando, eu imaginaba a rede de carreteras de Galicia, as súas autopistas, autovías, carreteras, camiños, e poñer a alguén en Fisterra e decirlle que ten que chegar ao Cebreiro. Sen coñecer Galicia, probablemente iría probando camino a camino, camino a camino, e algún día chegaría. Esa é a computación convencional. A computación cuántica, de maneira inmediata, proba todos os camiños e identifica de maneira inmediata cal é o máis corto e preciso para chegar. Esa é a diferencia entre unha computación e a outra, non? E hai moitos máis. O ámbito da medicina, o ámbito da xenómica, que comentaba o conselleiro, non? É dicir, xuntar xenómica e cuántica cambia o paradigma probablemente do ámbito da medicina e de eso que tanto se fala da medicina
personalizada, non? En Galicia temos probablemente o proxecto de genómica máis importante de Europa. Cando un repasa que se está facendo noutros ámbitos europeos, non hai un proxecto máis ambicioso. En Galicia imos ter a maior base de información xenómica de Europa e imos ter a capacidade cun ordenador cuántico de traballar con esa información dunha maneira masiva, non? Eso probablemente cambie a forma na que se poida traballar no ámbito dos diagnósticos basados nesa medicina personalizada. E moitos máis, é dicir, nós na nosa rede, por exemplo, estamos probando, estamos ahora lanzando un proxecto para que un computador cuántico mellorar os procesos de encamiñamento da información das nosas redes, non? Tratando de optimizar todavía máis o uso das nosas infraestructuras. A verdade é que os ámbitos de utilización son enormes. Para o xenoma necesitábamos unha cabeza como a de Ángel Carracedo e necesitábamos tamén un sistema, non? No que participa o CESGA desta maneira. Pero estamos vendo que hai moitísimos campos de aplicación desta maxia calculadora que calcula todo rapidamente. Falase da logística, por exemplo, de como se moven os barcos polo mundo, non? As rutas marítimas, que para Galicia son tan importantes que pasan perto de nós, todo o tráfico internacional entre continentes. Falase ata de que con estes cálculos se poden atopar solucións financeiras para investimentos ou para, en fin, para calcular que valores van subir, van baixar. Non sei se tamén se traballa niso no CESGA. A ver, o CESGA ten 1.800 usuarios e de todo tipo, entidades financeiras, grandes empresas e grupos de investigación, non? O que sí é certo é que ten unha visión transversal absoluta. É dicir, hoxe todo o podemos modelizar para prever o que vai pasar. Meteo Galicia fai os cálculos das prediccións meteorolóxicas no CESGA. Eso nos permite algo tan sencillo como coller o móvil e dicir, bueno, dentro de 2 horas vai chover en Arteixo ou non. Home, sempre hai un nivel en este ámbito, digamos, que se pode axustar, non? Pero é obvio que isto nos parecería, cando naceron estes alumnos, ciencia ficción. Estes chicos que están e estas chicas que están hoxe connosco, algúns están mirando o móvil. E a mellor están vendo unha fotografía que un amigo seu lle envía de Buenos Aires en tiempo real. Eso nos parece ciencia ficción. Nos parecía ciencia ficción cando nós tiñamos a súa idade. Hoxe xa é o máis habitual do mundo. E que a computación cuántica pasa o mesmo. Con todo o ámbito espectro da tecnoloxía cuántica pasa o mesmo. Hoxe algunhas cousas nos parecen ciencia ficción, non? Pero sabemos que é ciencia, que é coñecemento. E sabemos, porque así nos lo di a historia da humanidade, que dentro de X anos vai ser a realidade e vai ser o soporte para gran parte da actividade cotidiana das persoas, no mundo de ocio, no mundo productivo, no mundo da investigación ou en calquer mundo, non? Eu sempre poño un símil tamén respecto ao mundo cuántico, non? Que isto é como a finais do século XV, cando estábamos na era dos descubrimientos. Naquel momento, países, España, Portugal e outros, mandaban unhos barcos que parecían chadanas a lo desconocido, buscando a India, as Indias, non? Non sabían onde iban, pero sabían que se non iban, o coste de non ir podía ser moi grande porque o seu competidor iba. E no mundo cuántico é algo parecido. Os que non estemos agora, neste momento, traballando en este ámbito, dentro de 3, 2, 4 anos, podemos estar, se se me permite a expresión, fora de xogo en todo o que ten que ver coa economía do futuro, en todo o que ten que ver coa economía do coñecemento e en todo o que ten que ver coa aplicación do mundo cuántico, da computación cuántica, das tecnoloxías cuánticas, das comunicacións cuánticas á vida cotidiana. Por iso é, digamos, unha especie de semilla de futuro. Unha semilla de futuro que chega a moitísimos ámbitos e ten que chegar a moitísimos máis ámbitos. De feito, dentro da factoría europea, da fábrica de IA que vamos a poñer en marcha, hai unha parte que é de infraestructura, que é de equipamento, que é significativa, igual que na ampliación do CESGA, pero hai unha parte na cual os recursos se van a dedicar á creación
pois de empresas, de spin-off, de startups que estén orientadas a prestar servicio aos sectores económicos non só de Galicia, do conxunto de Europa, por algo é unha factoría europea. E iso ten unha doble virtude, por unha parte xenera un emprego de altísima cualificación baseada no coñecemento, pero ese coñecemento e esa cualificación vai a insertarse nos sectores máis tradicionales, máis maduros, para poder facelos competitivos e competir nun entorno e nunha economía que, se queira ou non, cada vez é máis global, cada vez é máis aberta e onde os nosos competidores como sectores económicos non están no concello, na cidade ou na comunidade autónoma do lado ou incluso no país do lado, están no mundo. E, obviamente, se Europa, e creo que o dixo moi ben, se Europa non somos capaces de darnos conta que tecnolóxicamente temos dous grandes polos, China, todo o que supón o sureste asiático, Corea do Sur, etc., e Estados Unidos, se nos estamos no medio e non intentamos subirnos ese tren, volvo a ese símil, pois o perderemos. E o que tamén nos di a historia é que as sociedades teñen avanzado, os países teñen avanzado, e a posición dos países a nivel global con máis ou menos desenvolvemento sempre se fundamentou na innovación. A historia das revolucións industriales e económicas sempre se baseou en tecnoloxías aplicadas pois aos sectores económicos ou aplicadas aos servicios que reciba a sociedade. Se nós neste momento que sabemos que o mundo cuántico, eu non teño ninguna dúbida, sendo un descoñecedor, un técnico desto, pero non teño a mínima dúda que unha parte do futuro e do futuro máis dinámico se vai fundamentar cunha visión transversal na computación cuántica. Se nós non estamos en esa liga, pois estaremos como macro-rexión mundial nunha situación de enorme dificultade. E xa non digo pois nun territorio como o noso que se pode dicir, non, estamos nunha esquina de Europa, pero eso xa non é un determinante. Xa non é un determinante. De feito, acabamos de falar da fábrica europea de IA, non? Xa non é un determinante. O que importa é o que sexamos capaces de facer. É como podamos competir na investigación, no coñecemento, na innovación, pois co noso entorno e como, desde a perspectiva dos sectores productivos, asumamos a necesidade de introducir estas tecnoloxías que cada vez están máis presentes en todos os ámbitos como un soporte básico para facer o noso día a día e poder seguir facendo no futuro. Pois falaba da previsión meteorolóxica, que ademais é unha preocupación continua de todos, non? De nós, dos que están no Mediterráneo, de todos. Cando o noso meteorólogo Xavier Fonseca fai unha predición, así, con un pouco de querer chegar un pouco máis alá do día seguinte, sempre cita que hai un modelo americano e un modelo europeo. E o que quería propoñerlle é que a ver se consiguen as competencias en meteoroloxía e, ademais do modelo americano e do modelo europeo, hai un modelo galego de predicción que mira que saberemos nós de clima. Só dicía Pemán, pode llover ou non? E iso é moi cuántico, non? A ver, a meteoroloxía ten miles de variables, non? A temperatura do aire, a topografía, a presión atmosférica, bueno, hai a propia situación a exposición a un momento ou a outro, desde a perspectiva xeográfica, hai moitísimas variables. É un conxunto, digamos, é como unha sinfonía onde hai centos de miles de notas. Modificar unha nota modifica a predición. Por eso é necesario ter unha capacidade de cálculo, a capacidade de simular que pasará se a presión atmosférica sube de X bares a outros X bares ou baixa. Eso tendo en conta a temperatura, a topografía, unha serie de factores moi amplios nos dá unha predición ou outra. E é certo que, digamos, no lenguaje popular sempre se di agora acertan. É dicir, agora se ve a predición meteorolóxica nos telediarios ou nos móviles e suele acertar. Obviamente, se nos alongamos no tempo, as predicións poden modificarse, non? Ou non son tan exactas, pero a corto prazo son prácticamente exactas. Calquera de nós colle o seu móvil, hoxe ás 3:30 comeza a chover. A mellor non son as 3:30, pero son as 3:45. Pero iso é un avance notabilísimo, sí. Digamos, que afecta ao conxunto de, se quere, da humanidade, non? Porque o clima, o momento climático, o tempo, nos afecta en todo, non? E iso hai que calculado, porque hai que facer un modelo de simulación. E para facer un modelo de simulación tens que meter
centos de variables, mides millóns de datos e ver como se modificas como cambia todo. E volvo a un exemplo que falábamos antes da xenómica. Carracero sempre di que o ADN dunha persona é como un libro, pero non un libro calquera. É un libro dun tamaño, imaginemos, da Catedral de Santiago. Non é un mal libro, non? E para predicir o que se pode pasar como persona a túa saúde, pois hai que ver o libro e se falta unha páxina de todo ese contexto, se identifican que hai unha páxina mal posta ou unha fotografía non está ben orientada, aí vas ter un problema de páncreas ou un problema de diabetes ou un problema calquera. Iso é a predicción. Pero imaginémonos o cálculo, a capacidade de cálculo para poder desenvolver esta idea teórica nunha idea práctica e aplicada, no que é, ao final, pois a medicina preventiva e a medicina personalizada. É dicir, tens que ter unha capacidade de cálculo brutal. Se non me falla a memoria, o proxecto Genoma fai en torno a 40.000 análisis anuales no CESGA. Se non existira o CESGA, dificilmente, como dixen antes, existiría este proxecto. Non? Co cual, temos que ver sempre con a visión transversal, na automoción, en calquer ámbito, sempre podemos facer as cousas diferentes. Sempre podemos mellorar os procesos. Sempre podemos facer unha predición de que pasaría se nós cambiamos a alimentación dos peces que están nunha piscifactoría. Van coller máis grasa, o pez vai coller menos grasa. Hai unha serie de cuestións que están no día a día de calquera empresa e que se nós temos capacidade de cálculo e capacidade de predición, podemos mellorar os procesos productivos e podemos, ao final, que o que importa é ser máis competitivos e facer unha Galicia máis sostible, máis dinámica e basada no coñecemento. Unha última pregunta antes de dedicar uns minutos ás preguntas que poida ter o público que nos acompaña. A pregunta é, vemos toda esta revolución, levamos moito tempo falando do 5G, agora xa se fala do 6G, algo pasará coa computación cuántica no que ten que ver coas comunicacións. Unha das cousas que se fará en computación cuántica é desa capacidade de tunelización, de que unha molécula se comunique con outra que está non importa onde, non? E que sea casi como a teletransportación. Son conceptos que nos parecen máxicos, pero seguro que algún plan hai de renovación de todo o que hoxe coñecemos para intercomunicación, non? Bueno, a verdade é que no ámbito das comunicacións cuánticas estamos nunha etapa temprana, vale? Estamos nunha etapa na que hai que seguir investigando e estamos lonxe de ver unha internet cuántica, vale? Na etapa na que estamos é protexer os enlaces de comunicacións que temos hoxe ante a capacidade do futuro de descifrar a información que por aí circule, cifrando esa información con algoritmos que os ordenadores cuánticos non sexan capaces de romper no futuro. Esa é unha estrategia, eso digamos que está comercialmente disponible. Os enlaces cuánticos de comunicacións, como o que comentaba o conselleiro, ¿no? Que une Santiago con Vigo, o máis longo de Europa, estamos nese proceso de investigación entre diferentes axentes colaborando para ser capaces de levar a maior distancia, maior capacidade, ¿no? Eses enlaces cuánticos puros o que permiten é que a información se envía dunha maneira que, como decía antes, se alguén trata de interceptar esa información ou de espiar sobre esa información, detéctase de maneira inmediata. Parece maxia, pero non o é. É física cuántica, vale? E utilizando eses principios de física cuántica, trabállase para garantizar que eses enlaces non son vulnerados, ¿no? Entón, estes proxectos, como por exemplo o de comunicar Santiago o CESGA coa universidade, a nivel de mercado, a nivel de comercialización, empeza a haber tecnoloxía que permite en menores distancias, ¿vale? Enlaces de 20, 30 kilómetros, comunicar sedes de organizacións con enlaces cuánticos, garantizar que esa comunicación, por exemplo,
entre dous centros de datos dunha entidade financiera que eses enlaces nunca van a ser espiados e que se alguén intenta espialos vaise detectar, ¿no? Neste momento estamos aí. Nos estamos traballando en diferentes proxectos. Telefónica dende hai moitísimos anos leva traballando neste ámbito das comunicacións cuánticas e, de feito, o primeiro anillo de comunicacións cuánticas que se montou en Europa, o montou Telefónica, e por eso seguimos interesadísimos, porque é unha tecnoloxía de comunicación que vai dar no futuro moita seguridade ás comunicacións. A nos parece algo estratégico. Pois moitas grazas. Temos algunha pregunta? Ben, pois imos rematar, que ademais rematamos en hora. Sí, temos unha. Para romper o hielo. Sí, pois... Bueno, yo no quiero ser el Grinch de la cuántica, pero el consejero mencionó un poco, mi pregunta sería un poco casi para los tres. ¿Vamos a llegar vivos a esto? ¿Quién va a conducir el tractor de la cuántica? ¿Los estudiantes que están en las universidades ahora o los saltimbanquis estos que vimos la semana pasada en el Año Nuevo chino? ¿Qué pinta el ser humano en todo esto? É unha pregunta moi filosófica, Sí. A ver, baixando o ámbito máis terrenal, vale? Sabemos no ámbito das diferentes tecnoloxías cuánticas que está pasando en Estados Unidos, e sabemos que en Estados Unidos no ámbito da sensórica cuántica tecnolóxicamente van por detrás de Europa. Sabemos que no ámbito das comunicacións cuánticas non van por diante de Europa. E sabemos que no ámbito da computación cuántica poden ir un pouco por diante, pero estemos aí, vale? En Europa temos fabricación de tecnoloxía de computación cuántica que non desmerece en absoluto coa que se fai en Estados Unidos. Ninguén sabe que pasa en China, porque non se publica, non? Calquera día pois poden nos dar unha sorpresa, non? Pero como non sabemos o que está pasando en China, sí sabemos que non estamos mal en relación a unha gran potencia como é Estados Unidos no ámbito da tecnoloxía e da investigación, o que temos que seguir é seguir traballando e seguir apostando. Crear, digamos, o tecido para que os investigadores sigan empuxando o coñecemento e para que as empresas adopten canto antes as ventaxas que esta tecnoloxía lles pode prestar, non? Si en Galicia hai unha empresa no ámbito da química que utilizando computación cuántica é capaz en menos tempo de identificar unha molécula que lle dá ventaxa competitiva, aproveitemos esa ventaxa competitiva. Si somos capaces de xerar industria que saiba computar, elaborar algoritmos para correr, para executarse nas máquinas cuánticas, divulguemos ese coñecemento para que florezca ese nuevo sector TIC ou enriquezcamos o sector TIC existente con estas novas capacidades, porque a computación cuántica vai ser unha realidade. Estes profesionales vanse necesitar, vale? Exactamente igual, é dicir, para min o que hai que facer é seguir investigando para non perder o tren, porque ese tren, como decía o conselleiro, estamos na estación, e tratar de elevar o ámbito industrial e o ámbito productivo canto antes a tecnoloxía. Non tardar moito para aproveitar a ventaxa competitiva que poida prestar.
seguro, ¿quién va a investigar? ¿Los seres humanos o las máquinas? Se está hablando de esto. Elon Musk dice, o Sam Altman dice que es pasado mañana, cuando no vamos a ser absolutamente inútiles. Y además Elon Musk dice, no ahorréis, no es necesario. Va a haber tanta riqueza en el planeta. Claro, el del secretario del Tesoro dice, no, seguir ahorrando todo lo que podáis, ¿no? Bueno, eu tamén por formación histórica creo que este razonamento que ti fas hoxe ao longo das múltiples revolucións tecnolóxicas que houve na historia se fixo. En Inglaterra, cando comenzou a Revolución Industrial, había un grupo que rompían as máquinas de vapor, eran os luditas. Afortunadamente, os luditas desapareceron. O sea, non ganaron esa batalla, senón seguiríamos por unha situación diferente á que temos hoxe. Temos, por exemplo, unha revolución. Eu creo que eso todo o mundo pode coincidir. É un cambio de paradigma na forma de facer as cousas, en xeral, en todos os aspectos da vida cotidiana e dos sectores productivos. Eu creo que eso está clarísimo, como no seu momento pudo haber sido a electricidade, ou no seu momento pudo haber sido os computadores. Pensemos o que era un computador nos anos 50 ou 60 e o que temos hoxe aquí. Con isto sempre se di que ten máis tecnoloxía isto co Apolo 13 que foi á Luna. Bueno, ao final, todos os avances sempre supuxeron unha millora na calidade de vida da humanidade en xeral e das persoas en xeral. Isto quer dicir que hai que ter un mundo absolutamente descontrolado, ingobernable, que non teñamos que poñer ningún cortapisas? Eu creo que non. Precisamente, temos que fixar un marco ético e un marco moral. Importantísimo, o marco ético e, na miña opinión, tamén o marco moral. A inteligencia artificial mal utilizada é unha ferramenta terrible. Por iso temos que ter un marco onde podamos sentirnos todos. Ao final, o problema non é da inteligencia artificial ou da computación cuántica. O problema é do uso que fagamos deso. Eu sempre ponho tamén un símil cando falo nos centros educativos respecto á tecnoloxía na enseñanza. Supoño que moitos dos presentes nos gusta o queixo. Eu ás mañá collo un cuchillo e corto queixo. E me como o queixo. Non sei se é bo ou malo para o colesterol, pero sempre o fago. Cun cuchillo. Un cuchillo pode servir para cortar queixo ou pode servir para outros usos. Que o cuchillo é unha ferramenta fundamental? Sí. Que a computación cuántica xa hoxe comeza a sero? Sí. Que temos que usala ben? Por suposto. Igual que a inteligencia artificial. E que temos que darnos un marco onde podamos convivir? Por suposto. E é obvio que isto vai impactar de xeito directo nas estruturas productivas, vai nas cambiar. Pero eu creo que en Europa temos que intentar estar a vanguarda, xa non digo en Galicia, pero en Europa temos que estar a vanguarda, porque se non estamos, outros van a estar por nós. E aí ten que haber un mercado e un nicho de traballo amplísimo, e aí vai haber un cambio das estruturas productivas e un cambio do mundo das empresas. As máquinas de fotos. Kodak era unha máquina de fotos fantástica e facía as fotos en carrete. Desapareceu Kodak. Viñeron máquinas de fotografía digital, que cando eu era da edad destos mozos ou cando éramos da destos chicos nos parecía que era do más. Xa non existen. Pero ahora xa existen outras cámaras de fotos. Deixou de haber fotografía? Non. Cambiou o sistema, cambiou o tipo de como se usa a fotografía. E eu creo que nos sectores productivos vai pasar exactamente igual. Unha fábrica de automóviles, en Galicia se ve moi ben, pois obviamente ten unha parte de componente mecanizado e unha parte humana. E ao final sempre a creatividade da persona está, na miña opinión, e por menos hasta o momento, por encima da creatividade da máquina. Calquera dos que estamos aquí usamos ChatGPT, pois porque queiramos, ou calquera outra ferramenta de IA, e a IA vai facer o que ti lle digas ou o que ti lle pidas. Falacho mellor ou peor, pero ata o momento, si pode haber certa capacidade autónoma da máquina, pero sempre esa máquina, por suposto, da perspectiva cuántica, eso vai incrementar por a capacidade de cálculo, sempre está ou debe estar supeditada á persona. E todos os avances que hai da cuántica e todo
a visión transversal que aporta, ou os beneficios que pode aportar de ser o transversal a cuántica ou a IA, pois ao futuro dunha sociedade, eu creo que son descoñecidas. Como, imaginémonos, os nosos abuelos, sería para eles descoñecidos facerse unha foto nun momento e mandada pois, a Buenos Aires, non? A principios de século, cando os moitos galegos foron a Buenos Aires, marchaban para sempre. E non volvían ver a cara aos seus irmãos. Hoxe, pois, facemos unha foto e en medio minuto está en Buenos Aires. É dicir, é un cambio absoluto que, insisto, no símil do queixo. Hai que usalo ben. E temos que ser conscientes que ten que haber un marco ético e un marco moral, porque se non somos capaces de fixar ese marco ético e moral para organizarnos como sociedade, como moitísimos aspectos, para conducir. Se non temos un marco para conducir, podíamos conducir uns por a direita, outros por a esquerda, outros por as aceras, outros a tercentos, outros a... Temos que, como sociedade, marcarnos un marco e, dentro dese marco, pois, convivir. Ora, insisto, non debemos ser luditas, Non creo que sea a túa opinión esa, pero se somos luditas, eu creo que nos estaríamos equivocando. Ben, pois, tes máis preguntas? Pois, antes de rematar, unha última pregunta. Titulamos esta charla que tivemos aquí con todos vostedes Galicia, unha potencia cuántica posto en interrogación. E eu quería preguntarlles se podo sacar xa as interrogacións. Galicia, unha potencia cuántica. Podemos dicir, depende. Eso. Depende. Eu penso que os galegos temos dúas características, non? A humildade e a capacidade de traballo, non? Empezando pola humildade, poñemos os interrogantes para non ofender. Sigamos traballando, vale? Fagamos o que temos que facer, fagamos o que estamos facendo, captemos coñecemento, sigamos captando inversión, sigamos apostando en ámbitos estratégicos e traballemos para levar ese coñecemento á nosa industria e ás industrias do futuro. Non estamos na vanguardia, somos a vanguardia. Non sei quen é a vanguardia, pero non sei se estamos na cabeza, pero non estamos moi lonxe da cabeza en ningún caso. Recollo outra virtude dos galegos, a prudencia. Creo que o dixo moi ben, é dicir, non podemos tampouco extralimitarnos e danzar un mensaxe que sea pois exagerado porque perderíamos credibilidade. O que si é certo é que sabemos onde estamos e sabemos onde queremos ir. E creo que hai un ecosistema, como se di neste ámbito, no mundo do coñecemento, da investigación, da universidade, tamén de empresas que están apostando forte por este ámbito, que nos permiten ver pois, o final e saber onde queremos ir. Non? Eu creo que iso é o máis importante, saber onde estamos, onde queremos ir. Temos, creo que, infraestructuras, equipamentos e liñas de traballo especializadas que nos permiten pois, ter un camiño claro e, sobre todo, o máis importante, temos persoas, creo que con unha cualificación profesional altísima, que son quen teñen que liderar o proxecto e convertir o coñecemento, se se quere, en mercado. E aí temos que pedir sempre e apostar sempre por a inversión privada. Insisto moito neso, porque que un proxecto deste tipo, que está xerminando, poida convertirse nun gran árbol, temos que ter moita savia, moita alimentación. E esa alimentación, para que chegue tamén á sociedade e mellor o conxunto da nosa economía e por extensión de Galicia, temos que ter tamén un investimento privado e que seamos capaces de ver as enormes oportunidades que nos ofrece esta tecnoloxía, que é unha tecnoloxía incipiente, pero que todos os profesionais que están en este ámbito recoñecen e afirman que vai ser pois en 3, 4, 5 anos, xa saberemos canto, pois unha das claves para mirar o dinamismo e o futuro pois dunha empresa, dunha sociedade, dun país ou dun continente como pode ser o noso. Pois moitas gracias a Manuel Ángel Alonso, director do Territorio Norte de Telefónica, moitas gracias ao conselleiro Román Rodríguez. Acabamos de pasar unha hora o tempo para atopar un medicamento
utilizando esta tecnoloxía cuántica ao mesmo tempo para sair do laberinto. Moitas grazas.